Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Xosé Antonio Perozo, de María Méndez e de Javier Sánchez Agustino, falando da actualidade da xornada, un dos asuntos que poño en riba da mesa, a polémica ao redor da esa reforma educativa que prepara o Goberno Central e que aínda está en fase de elaboración e de discusión cas comunidades autónomas. A máis indignada a catalana, porque di que este texto supón o maior ataque á súa lingua, catalán, dende o ano 78. Aquí en Galicia decía Feijóo que haberá que agardar un tempo antes de pronunciarse, a estudala ben, pero, bueno, se congratulaba de que en Galicia non haxa conflito lingüístico e dicía que esta polémica é máis responde máis a un problema ideolóxico ou político que a un problema que lles preocupe aos cidadáns. Bueno, pídovos unha opinión moi breve sobre este asunto, porque temos outra cuestión da que falar, que é Nova Galicia Banco, que quero tamén, por que quero preguntarvos, pero é un dos temas do día, non sei se algún... Eu creo que... Pero empeza hoxe todo. Sí, que leva razón Feijóo, que é unha cuestión absolutamente ideolóxica, é unha cuestión ideolóxica por parte del centralismo del Partido Popular e de unha non aceptación dunha realidade, non? Eu escoitaba onte a un lingüista, a un catedrático de sociología lingüística ou algo así, era un ideólogo, e decía que en Cataluña non hai ningún problema, como non hai ningún problema coa lingua, porque nos salga diciendo el señor Ver, nos salga dicindo que en aqueles colexios donde non se poda aprender en castelán, que a comunidade pague a escolarización pública en castelán, eu diría, e en aqueles centros en los que non se poda aprender en catalán, que pague la comunidade autónoma de su pecunio, ali donde se poda escolarizar en catalán. Poñamos que aquí, no colexio da miña filla, se lle está dando clase en castelán, porque en teoría, a miña filla fala galego e fala castelán con 5 anos, sin ningún problema, e xa está aprendendo inglés, o sea que non hai ningún problema con estas linguas. Pero eu teria que pedir, si quero que a miña filla se escolarice en galego, teria que pedir que me paguen la escolarización en galego. Sí, por esa ley del señor Ver, pero no vale. El señor Ver dice, no, si es en castelán sí es que se pague, pero si es en galego, no. O si es en catalán, no. O si es en euskera, no. Por lo tanto, hai unha cuestión ideolóxica contra as linguas das outras linguas do Estado. Clarísima y evidente. Y otra cosa, y esto está disfrazando otras cuestiones, como la desaparición de otras materias, como la educación para la ciudadanía, o aumento dos criterios sobre o tema da religión, o as cuestiones da desaparición da ética. Es decir, señores, estamos en una inmersión ideolóxica de dereitas rancia y absolutamente anacrónica. A ver, que ten moi claro Perozo. A ver, Javier e María. Bueno, pois, a mí o que me parece que nos últimos tempos, creo que foi un erro de todos os gobernos, sexan dun color de outro, foi utilizar as políticas educativas desde un punto de vista ideolóxico. É dicir, cada vez que hai unha modificación do core do goberno do Estado, pois se utiliza ideolóxicamente as políticas educativas para cambiar aquilo que se considera que non está ben feito, e así vamos. É dicir, os vaivens educativos en España nos últimos 20 anos pois non son os máis recomendables. Entre outras cousas porque o que están a producir son unha desvinculación e unha separación entre xeracións enteiras, é dicir, unha xeración é educada dentro dun formato e outra xeración inmediatamente posterior está educada en outro. E hai unha desconexión absoluta entre xeracións que tiñan que ter, digamos, unha progresión ou unha mínima vinculación. O problema da educación é que ata que non sexamos conscientes de que é necesario que sexa unha política de Estado consensuada entre todos os partidos para que teña unha certa estabilidade e permanencia do tempo, que ese precisamente o éxito das políticas educativas, é dicir, a estabilidade e a permanencia no tempo. Non significa que sexan inmutables e infalibles, teñen que facerse rectificacións e correccións no tempo, pero que non é admisible é que cada 4 anos teñamos unha nova legislación educativa estatal. Logo, con respecto a algunas das cuestións que dixo Perozo, a min preocupame moitísimo tamén nas políticas educativas que se sitúe todo o debate, o epicentro do debate, na cuestión idiomática. É dicir, que o absorbe todo,
cando hai outras cuestións nas políticas educativas que son incluso máis importantes que a cuestión idiomática. Pero cando saliu esta lei, parece que a maior parte da tinta dos periódicos está dedicada justamente á cuestión idiomática, e non me parece que é o máis importante. É o máis importante porque estamos nun país que ten 17 ordenamentos xurídicos, que ten 17 comunidades autónomas, que xa non ten 3 idiomas, senón que ten, pois dentro de pouco terá tamén 17 idiomas. Entón, estamos nun país desordenado que produce este tipo de situaciones que son a clara distorsión. En todo caso, a min, insisto, as políticas educativas teñen que ter continuidade, estabilidade, permanencia e, sobre todo, consenso entre as forzas políticas. E logo, eu, personalmente, non estou moi disposto a malgastar demasiadas enerxías nun debate ou na crítica do que é simplemente un borrador dun anteproxecto, é dicir, habería que esperar un pouco a que ese borrador se convirta en algo máis serio, que se xa incluso discutido ou comentado con outras forzas políticas para que adquira certa carta de naturaleza e estemos todos en disposición de valoralo. E con respecto a unha cuestión moi concreta que dixo Perozo da educación para a cidadanía, mire, insisto, que máis dá como se chame a asignatura en concreto? É dicir, seguramente é o mesmo perro con distinto collar, é dicir, será, agora vai a ser educación en valores ou en ética, que prácticamente... Non desaparece. Non desaparece. Os meus datos din que vai haber unha asignatura en sustitución da educación para a cidadanía que se chama educación en valores ou educación en ética. Que máis dá o nome, a denominación? O importante son os contidos, e hai que poñerse de acordo nos contidos. No meu punto de vista, é dicir, e iso... Vamos a ver, María, logo te puntualizo un par de cosas. Estoy totalmente de acordo que decía Xavier con que isto é un borrador e, por tanto, está suxeto ou debería estar suxeto a un debate entre as diferentes formacións políticas, cousa que evidentemente parece xa descartado porque hai unha especie de oposición en bloque que lle interesou facer énfasis sobre o tema, evidentemente, da lingua, cousa que importante, evidentemente, dentro da reforma da Lei de Educación, pero non é a totalidade, nin se centra especificamente sobre o tema da lingua. Hai moitos máis aspectos que tratan de incidir na educación e, sobre todo, na superación do enorme fracaso escolar que ten en estes momentos a estrutura educativa do noso país. Hai unha cousa que está clarísima, hai dúas sentencias, unha do Tribunal Supremo e outra do Supremo ou do Tribunal Constitucional, que falan abertamente a Generalitat que ten que garantir a enseñanza en castelán nas escolas cataláns. Cousa que, evidentemente, se hai unha sentencia é porque non se viña facendo. Por tanto, o que trata a lei é que se garanticen o bilingüisme en todas aquelas comunidades que teñen outra lingua oficial. Por tanto, non creo que exista tanta dificultade en ese eido, máis que a que queren por os cataláns, evidentemente, que con este asunto volveron a facerse as víctimas dunha situación como hai 15 días fixéronse co déficit e como pasada mañán farán con outra. Evidentemente están auspiciando un debate que está fora de contexto, pero que, bueno, que sería razonable que sirva polo menos de base para que haya un futuro consenso, que estou de acordo con Javier, que é o que se necesitaría no eido educativo neste país. Precisións con brevidade. Consenso. O ministro Gabilondo trató de que se hubiera un consenso. Se elaboraron las materias y el único partido que se levantó da mesa fue el Partido Popular. No quiso consenso. El Partido Popular quería, de Amanda Iglesia, ir a la retroversión a la que estamos existiendo agora. Una vez máis, neste país, é o país das contrarreformas. Aquí non facemos reformas, facemos contrarreformas. E iso, o Partido Popular está facendo agora unha contrarreforma da Amanda Iglesia, novamente, levando o mundo do ensino a aqueles aspectos que a lles interesa. O ensino privado, o ensino en mans da congregación religiosa e o ensino de quien non pode pagar que lo pague e el que non que chegue hasta onde chegue. Esa é a realidade na que estamos. Sí, estamos. Eso non o cree ninguén. Exactamente. Eso é unha realidade. O propio ministro dice, si vostede non está escolarizado, váyase a la privada. Está diciendo. Y lo estamos, Javier, lamentablemente está recurrindo ao ideario básico da esquerda. Estoy recurrindo, mira, a miña filla, os meus fillos estudiaron en colexios públicos. En un principio foron a privado, hasta que me di conta de que había que ir a público porque era donde realmente estaba o ensino de calidade.
non o privado. Porque o privado te los colaban. Pasaban cursos, veía a los amigos de los meus fillos que pasaban cursos e decía, pero se este tipo non sabe sumar, como pode pasar o curso? Bien, no privado, no público non sucedía así. E están condenando o público donde o profesorado ten que facer unha moi poderosa e difícil oposición para entrar e poder estar dentro, mientras no público, no privado, eso te contratan a aquel que ideolóxicamente o por el sueldo o por la situación é o que está dando la educación. E é moi diferente. La educación pública é un negocio. La educación privada é un negocio. A educación pública é un servicio social. E esa gran diferencia é moi grande. E este gobierno va contra esa realidade. E este decreto va contra esa realidade. Por lo tanto, Feijóo dixose que era unha cuestión ideolóxica. E é unha cuestión ideolóxica por parte do Partido Popular, que é unha dereita e por parte do CIU, neste caso, que tamén é a dereita catalana. Cuidado, non nos engañemos, non estamos falando de outra cosa, estamos falando de dos confrontaciones ideolóxicas de dereita. A ver, María. Pero é que eu coido que faz principios xerais onde realmente non existen. Como podes decir que se vai a priorizar unha educación concertada cando o que pon o borrador da lei é unha alternativa, nada máis? O ensino privado é unha alternativa. Ti estás simplemente dicindo que vai a ser opción. Eso é falsa. A introducción da religión non vai a ser como unha introducción de contidos dogmáticos ou religiosos, sino de, digamos, historia das religións, moral, etcétera, etcétera. A min, a veces, non me parece que recuperar determinados valores sexa malo, francamente, non me parece. Si las clases de religión las dan los curas. Pero que non ten por que ser curas. Pero es que la dan los curas e los ponen los obispos. Pero que estás equivocado. Pero dis ti que dan nos curas, non, señor? Porque cando había religión non só os daban aos curas. A mí me dio religión un cura. A ti, na tua época, pero xa pasou tempo, xa pasou moito tempo. E agora, los profesores... Non fale desa vez, por favor, que senón a xente non se entera. Os profesores de religión os nomea o obispo, non os nomea o ministerio. A ver, Perozo, agarda. Pero onde establece a lei que os que teñen que dar clases sean curas? A ver, onde está na reforma da lei? Non creo que a lei mete nunca eso. Tenemos exemplo de la señora de Córdoba que la botan fora de dar clases de religión porque se divorcia. Bueno, e é o arzobispo quen a vota. A ver. Bueno, a min pareceme... María, remate, logo Javier, que está agardando. Partes de principios que ti lle das unha lectura personal ou ideolóxica que te interesa, pero que non están nesta reforma. Non están nesta reforma. Evidentemente non está. E logo, outra cousa, o que sí incorpora a reforma é unha cuestión de competitividade. A mí pareceme moi ben que exista un criterio de competitividade entre os centros. Evidentemente. Sí, que sexan públicos, pero con criterios de competitividade. Quen dá o mellor ensino, quen teñen os profesores máis preparados, etc. Claro que teñen un criterio de eficacia, de eficiencia e de competitividade, claro que teñen que ter. Paréceme que debes de releer un pouco o borrador para que che des conta que moitas cousas, ingredientes, pois pollos tui, pero que non son así. A ver, Javier, bueno, perdón por cortar, pero antes de que entrara Perozo xa quixen, senón... Non debería de haber preocupación sempre que haxa alternativa, é dicir, se a religión e a alternativa tamén é educación en valores ou en ética, pois non hai ninguna preocupación. Logo, que a religión sexa budista, católica, cristiana ou a que sexa, e que calqueira pode elixir libremente a que lle pareza. Pero, bueno, se dende un punto de vista da saúde somos o que comemos ou como nos alimentamos, pois a sociedade tamén é según se lle educa, non? E creo que unha das principais tarefas dun legislador é educar, entre outras moitas. Un dos índices que mide o nivel dun país é justamente a educación. Bueno, pois examinemos un pouco por utilizar un criterio, non? Cantos premios Nobel ten en España? Pois 7. Cantos ten os grandes países que moven os motores económicos do mundo? Pois Estados Unidos, 300 e pico, Reino Unido, 100 e pico, Alemania, 100 e pico, sin ser o premio Nobel un criterio a mellor o único criterio. Entonces, con isto que quero decir? Con isto que quero decir? Los premios Nobel se viñeron dando... Pero non quero entrar en un debate sobre os premios Nobel. En una época en que aquí estivemos 40 anos de longa noite de pedra, Bueno, o sea, que moitos tamén Nobel... Nesos 40 anos tivemos premios Nobel. Sí, disidentes. Pero bueno, o que teño que dicir... Benavente... Pero isto é un símbolo, é dicir, ou é un exemplo para poñer de manifesto a importancia da educación, que non se lle dá por parte daqueles que son responsables das administracións ou dos poderes públicos. É dicir, a educación dun país é pois a garantía
o nivel de educación dun país é a garantía do éxito do progreso dese país, porque ao final ese nivel de educación é o que vai a dar pois, grandes cabezas en ciencia, en innovación, en desenvolvemento, en literatura, no que sexa. Recortando presupostos. E iso é importante, é dicir, non, bueno, eu non digo que, agora nestos momentos, lógicamente, estamos nunha etapa de recortes, pero a nivel mundial, non só en España. Pero insisto que é necesario ter un texto legislativo consensuado, é dicir, feito non só polos partidos políticos, senón tamén por aquelas institucións, entes, organismos e demais que teñen que participar activamente na elaboración dese texto. El ministro Gabilondo opuso sobre a mesa ese texto e o Partido Popular negouse a consensuar absolutamente nada. Por lo tanto, as súas razones tería razones absolutamente ideolóxicas. Por lo tanto, si seguimos nese camiño, e eu estou totalmente de acordo de que ten que haber un consenso, pero si seguimos en ese camiño de que goberno eu, sobre todo a dereita, cando goberna, quiere impoñer a súa educación. E os nacionalistas, cando gobernan, quieren impoñer a súa educación. Entende? E é así. E o único ministro que tratou de sacar deses cestos unhos membros diferentes e con unhos membros diferentes facer unha política de consenso foi un ministro Gabilondo independiente, rector dunha universidade e con un equipo científico detrás e moi importante. O Partido Popular negouse porque tiña, se chegaba ao goberno, preparado este borrador e esta historia que está levando adiante. A ver en que quede este borrador e volveremos a falar del no programa. Temos 5 minutos e un último asunto, así que vos pido que sexades moi breves todo o que poidades. O tema de Nova Galicia, que se prepara estes días para empezar a negociar cos sindicatos esa reducción de postos de traballo, 2.500 empregos, que é o que lle exixe Bruselas, entre outras cousas, a cambio desa axuda que vai recibir de 5.400 millóns de euros. Entremente se fala de que vai pasar ca entidade, de se hai presa por subastala ou non, de se vai haber tempo, ese prazo de 5 anos para que se poidan buscar investidores, que di Castellano que é posible. Bueno, eu quero vos pedir unha impresión moi breve de como está o asunto Nova Galicia Banco, que a todos nos preocupa, que temos falado tantas veces. A ver, María, por exemplo, para variar. Bueno, eu sempre digo que é un exercicio de fe, por suposto que eu non vou a renunciar a él, como no, de que en ese quinquenio, non, que se dá, a nova entidade poda, en fin, agrupar ou aglutinar os inversores suficientes para darlle, en fin, unha certa trayectoria independente ao banco. Teño miñas enormes dúbidas, evidentemente, porque o punto de partida é moi complexo. A gran trascendencia de todo este asunto vai a ser o coste social tan importante que ten, evidentemente, porque, dende o punto de vista financiero, sesa a resolución que sesa, ou sea asumida por un banco, ou sea comprada, ou sea saldada, non liquidada, evidentemente, non van a ter ningún problema nin os depositantes, nin as persoas que están aí, non? Entón, pero eu entendo que si se vai a chegar, non se vai a agotar ese plazo de 5 anos, moito antes vamos a ter unha solución que eu supoño que pasa pola venda a outro banco, vamos. A ver, Javier Perozo. Sí, bueno, pois con respecto ás caixas de aforros, bueno, pois chegamos á conclusión de que houve unha volta ao pasado, porque finalmente, despois da inyección de cartos dende Bruselas, pois o que se están dicindo ás caixas de aforros españolas é que teñen que dedicarse ao mercado minorista, que xa non poden xogar ao Monopoly, por decirlo dende un punto de vista un pouco vulgar, e que van a dedicarse justamente a aquilo que se dedicaron pois nos seus inicios, nos seus comenzos, é dicir, atender ao forrador, atender ao pequeno empresario, ao autónomo, ás familias, etc. Bueno, se un repasa un pouco que son a trayectoria da legislación de caixas de aforros en Galicia dende o ano 85, lee un pouco as exposicións de motivos das diferentes leis que se aprobaron en Galicia, pois chega á conclusión de que eso era o núcleo, a xustificación, o fundamento deste tipo de entidades, non? En todas as exposicións de motivos das leis de caixas de aforros se falaba de que o obxectivo e a utilidade das caixas de aforros é que eran entidades de carácter fundacional, de carácter financiero, sen ánimo de lucro, que estaban destinadas a axudar ao forrador galego, ao emigrante tamén, e destinar os seus excedentes xustamente a obras de carácter social. Bueno, pois un chega á conclusión de que porque houbo toda esta trayectoria, parece que equivocada,
polos resultados finais e por que temos que voltar agora ao principio. Que lle pode pasar a Nova Galicia Banco? Pois evidentemente que ten 5 anos para buscarse a vida, por decirlo de alguna maneira, e ten 3 alternativas moi sinxelas, é dicir, ser absorbida ou comprada por un banco español, o que significaría a súa desaparición, ser absorbida ou comprada por un banco estranxeiro, o cual significaría tamén a perda de independencia, ou finalmente ser vendida a un fondo de inversión, que significaría tamén a perda de independencia. A perda de independencia, pero o domicilio social probablemente se conservaría no territorio da Comunidade Autónoma Galega. Bueno, en principio se está loitando, supoño, que por conservar Nova Galicia Banco na estrutura actual. O que sí que está claro é que vai a significar pois un profundo axuste, un profundo recorte na propia entidade financiera, como en outras entidades financieras, en canto a postos de traballo, e supoño que en cuanto a alguna cousa máis. O desexable sería que Nova Galicia Banco permanecera en Galicia como unha entidade financeira galega, pero, evidentemente, chegouse a esta situación e a inyección de cartos, a min o que sería desexable que non só valera para cuadrar balances contables, senón que valera tamén para que fluíra o crédito a pequenos empresarios, pymes, incluso familias, tal e como se diseñaran unhas caixas de aforros galegas nos seus inicios. A ver, Perozo. Bueno, Caixa de Aforros galega, la Caixa de Aforros... Esos cartos van para a reestructuración da entidade. Seguramente. Pasaron a la historia. Por desgracia. No, están destinados a eso. Por desgracia. Están destinados a eso. O sea, damos cartos para que funciones, botamos xente fora e calculo que a venderán por €1. É dicir, eu son absolutamente escéptico respecto do que vai pasar coas caixas. Cando entrou Castellano dixeron nada, trae los cuartos en 5 días, non conseguiu ni un patacón. Cando empezou este proceso, os que escribimos en aquel momento que este proceso de fusión, que tal como se facía, acabaría en un banco, acaba en un banco, e xa non é que iso acabe en un banco, es que Caixa Nova, Caixa Galicia Banco, desaparecerá en el plazo de 2-3 anos, como moito, desaparece. Ni poder financiero, ni sedes en Galicia, ni nada que se lle pareza. É dicir, desgraciadamente é así. E ademais, 2.500 persoas agora na rúa, e en un pouco máis serán outras 2.500 e quedará en lo necesario para que vaya entre en banco a nada. Sinto rematar así en ton pesimista, pero cadrou así, digo porque teño que poñer punto final á tertulia e quédame mágoa porque podíamos seguir un pouco máis con este asunto. Bueno, sobre o que volveremos, por suposto, no programa. Hoxe temos que deixalo aquí porque non temos máis tempo. Moitísimas grazas a Perozo, a María e a Javier. Grazas aos tres por aceptar, como sempre, a nosa invitación. A todos, grazas por seguirnos un día máis e agardamos que desfruten da ponte.